que Ourense en común, o que ten en común eso, de que é unha cousa de todos, que a ciudadanía é a que opina, que vamos á calle, que nos vamos aos barrios, que a xente se preocupa, que lle fai falta aquí, que lle fai falta lá, estar en contacto continuamente con eles. E cando estemos no concello, igual, non é, ala, vou estar aquí de concejal e non vou escutar, non. Todo o que vamos a plantexar é que o pobo é o que está no concello.